Este é o noso instituto. Hoy é as Lagoas. Chamase así porque está ubicado no barrio do mesmo nome, que é un barrio onde din que antes había auga, Lagoas, prolongación do río Miño. Aquí convivimos preto de 850 persoas, alumnos, alumnas, profes, persoal non docente. Imos coñecer os seus misterios, corredores, recunchos e recursos. Bo día, espéranos hoxe a difícil tarefa de presentar o noso centro, non, Carolina? Bo día, David. Pode ser difícil, sí, pero imos poñerlle o máximo empeño e a máxima ilusión. O noso centro é un IES, nel impártese a ESO e o bacharelato. Nas súas modalidades de Ciencias, Humanidades e Artes, en concreto, Artes Escénicas e Danza. E tamén a Formación Profesional Básica de Servicios Comerciais que compartimos co Centro Portobello. Imos coñecer os protagonistas deste pequeno mundo que é o noso centro. E os lugares por onde nos desenvolvemos. Para iso imos conectar cos nosos reporteiros que sempre están aí onde os precisamos. Onde te encontras, Sabela? Bo día, compañeiros. Estamos na biblioteca do IES, na planta baixo do instituto, perto da cafetería e da consexería. Imos entrevistar agora a un usuario. Hola, bons días. Hola, vos. Que estás a facer aquí na biblioteca? Viña a coller un libro. Que é o que máis te gusta da biblioteca do noso centro? Pois que podemos coller unha gran cantidade de libros e tamén estudar. Nesta biblioteca fixéronse moitísimas actividades, non? Sí, de feito, o ano pasado fixéronse tanto un club de lectura como unhas tertulias, aparte de outra gran cantidade de actividades. Moitas gracias. Hola, estamos aquí na Tecnoloxía con Antonio. Antonio, crees que é importante a asignatura de Tecnoloxía na vida dos alumnos? Para mí é fundamental, diría. No mundo que estamos, tecnolóxico por todas as partes, necesitamos ter, pois, por lo menos, unha media cultura de toda unha construcción bioclimática. Entonces van desenvolver no patio unha construcción na que van a construir a casa máis física, non é ni papel, non é nada de escribir, sino que é unha realización física, e aportando, pois, despois todos os controles a nosa parte, o aporte tecnolóxico, de controles de humedade, de temperatura... Moitas gracias, Xavier. Moi interesante todo o que estamos a ver. Fai nos falta algo de exercicio, non? Eu creo que sí. Conectamos co ximnasio. Cheguei. Estamos aquí no pabillón e vamos a entrevistar ao profesor de Educación Física, Anxo Cid. Bo día, Anxo. Aquí tamén facedes unha chea de actividades, non? Contanos un poquinho, que estades a facer agora? Vale, pois mira, nestes momentos estamos facendo un proxecto de cooperación grupal que están os rapaces pasando pola, digamos, pola faceta de docente para que vivan a experiencia de dirixirse a un grupo que vai a facer falta nun futuro, posiblemente na universidade, etc. Estamos con iso. E logo, a nivel cole, pois estamos facendo un proxecto que se chama Protocolo DAFIS, un proxecto deportivo de centro. Estamos pasando unha serie de probas para saber como é, pois, a condición física e a composición corporal do alumnado deste centro. Moitísimas gracias. A cidade sabe que hoxe as Lagoas dálle moita importancia ao ámbito científico e, de feito, estudaron aquí grandes profesionais de enxeñería, da medicina e da ciencia. Antes de marchar, botaremos unha ollada ao Salón de Actos. Este é o único instituto da cidade que ten a modalidade de artes escénicas, música e danza. Estaremos encantados de vos recibir. Ata sempre.